Saudos. O alcalde de Ourense precisa cariño. Farto, tal vez, de non ser o centro de atención constante, decidiu poñer fin a esta intolerable situación. Para iso empregou un solemne comunicado nas súas redes sociais. Yo no sé si os habréis enterado todavía que el señor alcalde os debe una explicación, pero si no os habéis enterado, aquí estoy yo. Debido a la manipulación mediática, sustituiré las ruedas de prensa por ruedas informativas directas al ciudadano. La verdad no precisa intermediarios. Este anuncio causou unha gran conmoción na sociedade e motivou as airadas protestas da oposición, o Partido Popular, o Colexio de Xornalistas e mesmo a Federación de Xornalistas de España, que definiu esta situación como intolerable. Este adxetivo sumouse a outros cualificativos como ataque contra a liberdade de información ou grave perigo para a democracia. En Noticias Dispersas preferimos chamarlle a isto un día calquera no concello de Ourense. A última rolda de prensa do alcalde foi o 5 de marzo de 2024, cando esbardallou sobre a súa folla de ruta pro 2027. 9 meses máis tarde anunciou que non ia volver dar roldas de prensa, ou noutras palabras, anunciou que non ia volver facer algo que apenas facía. E, como sempre, volvemos caer na trampa, porque parece que non sabemos cal é o xogo do alcalde de Ourense e porque dá moitos clics. Por que non dicilo? Certo é que houbo outras comparecencias temáticas para falar de asuntos como a carreira de San Martiño, pero nesas comparecencias ou presentacións só aceptou preguntas relacionadas con esa cuestión e evitou, por exemplo, responder a outros asuntos menores, como o accidente nunha rotonda e posterior fuxida do coche do concelleiro de Infraestructuras. Ola maldita rotonda, deuse unha boa hostia co seu BMW. Un coche sen a ITV pasada que foi atopado cun anaco de mobiliario urbano entre as rodas, ao lado da casa dos pais do concelleiro. Os axentes da policía local non puideron falar co propietario do vehículo xa que os seus proxenitores non o permitiron, porque estaba un pouco mareado, logo dunha comida cuns amigos. Que saiu cos amigos, bebeu un pouco. Así que nunca poderemos saber quen conducía ese coche. El coche fantástico es una trepidante aventura de un hombre que no existe, en un mundo lleno de peligros. Unha das incógnitas que se suma aos grandes misterios da humanidade, entre quen matou a Kennedy ou quen era M. Rajoy. Un anuncio e comezamos. Como un anuncio? Agora facemos anuncios. Sí, o equipo tivo a innovadora idea de cobrar polo seu traballo. Xa ves que raros. Pero iso non pode ser. En Noticias Dispersas non nos podemos vender o capital. Pero ti crees que o capital ten algún interese en mercarnos? Nos. Visto así. Ademais, en Noticias Dispersas só podemos recomendar cousas maravillosas. Como isto. Iso é Las certezas del sol, o novo proxecto de Frenética Laboratorio de Arte e Edición. Poesía e artes visuais. Un libro obxecto, unha peza de arte perfecta para regalar ou regalarse. Marita Carmona elaborou 20 debuxos a partir de 20 poemas da prodixiosa autora estadounidense Emily Dickinson, unha autora que deixou un legado de incalculable valor para a historia da literatura universal. Emily Dickinson rompeu moitas reglas tradicionais de estilo que confundiron os seus contemporáneos. Síntome moi identificado con iso. Claro. Marita Carmona, artista plástica e gran lectora de poesía, entende a Emily Dickinson como un torrente de creatividade que atravesou o seu tempo en moitos aspectos e cos seus debuxos, cheos de experimentación creativa, pretende plasmar a universalidade e a eternidade da temática e do estilo destes poemas. Pois eu vou quedar con este exemplar. Pero que ten que facer a nosa querida audiencia para facerse co seu? Axiña estará nas mellores librerías e tamén o poderán conseguir na web de Frenética Laboratorio de Arte e Edición, pero a mellor forma é acudir en masa ás presentacións públicas do libro. A primeira será en Ourense, no Centro Cultural Marcos Valcárcel, coa valiosísima colaboración do Ateneo Ourensano. Será o venres 13 de decembro, ás 7 da tarde. Planazo, se me preguntan.
E se non poden ir, terán outra oportunidade o xoves 19 de decembro ás 7:30 da tarde no Espazo Cultural Galgo Azul da Coruña. Pois que ben, a xente ten que ir en masa, porque se non conseguen esta obra de arte que é Las certezas del sol, 20 poemas de Emily Dickinson debuxados por Marita Carmona, é moi probable que se arrepintan. Iso, logo non digades que non vos avisamos. A primeira rolda informativa de aquel que non debe ser nomeado tratou sobre un polémico asunto, susceptible, por suposto, de manipulación informativa, o programa das festas de Nadal en Ourense. Unha repetición do programa de case todas as festas de Nadal desde que o alcalde é o alcalde. Toda esta polémica absurda derivou na habitual e furibunda crítica do alcalde contra a manipulación informativa dos medios. Comezamos. Para amplificar esta crítica, o rexedor empregou, non o van poder crer, os medios de comunicación que criticaba. Que cousas, verdade? O alcalde de Ourense converteuse en protagonista de numerosas entrevistas en todos os grupos mediáticos de todo o Estado español, algo que parece que non chamou a atención de ninguén. Nestas entrevistas puidemos gozar dos seus grandes éxitos, como por exemplo: «Pero la prensa non representa a nadie». Pero tú que sabes? Tú que sabes? Tú que sabes, chica? O simpático e afable carácter do alcalde fixo que algunha destas entrevistas rematara, basicamente, así. Alcalde, venga, ya está. Alcalde, venga, ya está. Alcalde, venga, ya está. Noutra entrevista que concedeu á sufrida compañeira de La Sexta Noticias, confirmou que o sinal das pseudoroldas informativas partía da conta de Vimeo do Concello de Ourense. Isto pode ser considerado unha exclusiva, porque en ningún momento nin el, nin as moribundas contas oficiais do Concello en redes sociais, que se nutren maioritariamente de compartir publicacións do alcalde, sinalaron esa fonte. Todo normal. Conducían pola contra e por casualidades da vida directamente á emisión da televisión do alcalde. Que sorpresa! Porque os medios de comunicación normais, entre os que afortunadamente non se atopa noticias dispersas, que todo o mundo estea tranquilo, son todos uns subvencionados. Pero que o alcalde empregue medios e persoal do Concello para fornecer de contido a súa televisión, que ata onde sabemos non ten traballadores, entra dentro da máis absoluta normalidade democrática. De feito, xa se estuda en universidades de todo o mundo como exemplo de transparencia e boas prácticas. Ou non. Porque xa se sabe que os medios manipulamos ou non reproducirmos cegamente os argumentarios do alcalde de Ourense ou o falar de noticias desfavorables da súa xestión, como a perda de subvencións europeas das que presumiu moitísimo cando se conseguiron por non ser quen de executalas. Subvencións das que casualmente falaba abertamente nuns audios que, segundo o alcalde, nunha delirante rolda de prensa de unha hora, unha hora, que este servidor sufriu nas súas propias carnes, estaban manipulados. Aínda que en sede xudicial falaba deles como cousas de traballo ou bromas. Yo creo que deberíamos ir a lo grande y no entropalladas de estas. A lo grande. Ahora mismo nos dieron la subvención del comercio electrónico, son 2,5 millones de euros. Se lo quiere dar los de Coruña, que nos den 200.000. No, vamos a hacerlo nosotros con unos amigos informáticos, hombre. Es mejor pillar 800.000 una vez y andar con... El comensal hizo del traco. Le iba a dar un dinero, entonces le dijo, te doy 30.000 para vosotros. No, eran 70.000. Y entonces al final le dice, no, mira, conseguí que le dejara el dinero al Camilo del puente para que tú nos lo tengas que dejar y ya está. Y yo, coño, pues así perdimos. Ah, pero si te olvidas, porque si no te dan. También verdad que el Estraco cree que le está dando su dinero para él, ¿no? Y de momento son todo limosnas, entonces no me gusta andar con limosnas, me van a pillar con limosnas. Me van a pillar con limosnas. ¿Sabes? Si metes el palo, meto los raros. Pues son limosnas, hombre. En serio, 30.000 euros son limosnas. Facerse eco destas declaracións xudiciais entra no apartado de manipulación informativa, por suposto, xa que todo o que sexa saír das delirantes explicacións do alcalde é manipular, e o alcalde é máis de
Felacións informativas? Sí, é unha boa definición. En fin, Ourense. Foi todo. Seguiremos informando. Ou desinformando. Depende de a quen lle pregunten.